E imos xa ca nosa cámara aberta porque Rosario e Antonio, veciños de Sandiás, lanzan un SOS. Din que o baixo da súa casa vella ten máis de 40 centímetros de auga, que xa non saben que facer porque non ten nin como achicar a auga, nin quen lles axude a achicar a auga, e que se lle van a estragar os electrodomésticos e con iso a comida. E eles viven xusto carón, a súa casa está xusto carón, están preocupados. Imos ata Sandiás, Paula, porque nesa casa bella ata tuveron que subir os arcóns conxeladores para que a auga non levase por diante toda a súa carne. Compañeros, estamos con Rosario e Antonio, veciños daqui de Cardeitas, e mirade, imos andando por esta estrada totalmente anegada o carón da súa casa. Rosario, encontrastes este panorama pola mañán e unha que pensa? A mañá ao levantarnos, pois moitos nervios e moita inquedanza que non sabes o que facer. Veste que sin saber o que poder facer. E que agora estamos chegando á casa que teñen o carón da súa vivenda habitual, aquí onde gardan Antonio e Rosario, pois os apeiros, os conxeladores. A antiga vivenda. A antiga vivenda vosa. Sí. E aquí foi un punto crítico. Sí, aquí foi o peor de todo. Porque se nos fixamos, aquí tedes os conxeladores. Congeladores, sí. Aquí temos un que tuvemos que pôr, ten cuidado aí, que tuvemos que subir arriba porque entraba a auga para dentro. E tuvemos, mira, de feito, mira hasta onde tuvemos que subilo arriba en un palés. Porque falamos de que aquí tedes parte da matanza, e se estropea o conxelador, ali vai parte da vida. De todo o ano. Imos a pasar ao outro lado, a outra estancia daqui, desta casa antiga de Antonio e Rosario. Aquí teñen tamén outro conxelador. Antonio, e aquí tamén vemos que a auga chegou unha manciña, que non quero esvarar, a unha consideración importante. Pasaba de aquí, deste cemento. De aí viña para aquí. Claro, a vosa sensación, que fai un? Que fai un? Nada, non tens que lle fazer porque ponde a botas. Se non tiveres unhas bombas de chico ou algo, ainda botabas para fora, pero non tens nada. Porque será estaba toda a carretera chea, tamén non había para onde botala. Non había nin con que, nin onde. Nin onde, porque eso estaba todo como hai aquí, todo como hai. A carretera, agora non, porque xa veixou, pero eso pasaba todo dun lado para outro. Antonio e Rosario, seguimos andando por aquí, vemos outra parte tamén anegada. Tivestes que chamar os fillos para que vos botaran unha man. Claro, botaron para que viñeran, porque nós tamén xa o poder non é moito, e entonces, mira, de feito, mira hasta onde chegou, hasta por baixo, aquí temos as patacas, temos leña, é toda a nosa vida. Tivestes que tamén subir o caixón das patacas e outras polas no alto das tablas. E de feito, mira, hasta onde lle chegou a auga. Isto non ten xeito. Antonio, un desgusto. Non, porque eu son tranquilo, non te preocupes que eu non vou. Eu si, eu moi nerviosa, pero il non, il tranquilo. Bueno, polo menos compensades un ou outro. Pero claro, agora como afrontades se hai, pois, máis choiva? Hai que aguantala igual. Hai que aguantala, que veña. Hasta onde se mollouse. Non hai máis que lle fazer. E nós o problema que temos é que un río, que din que é río, que nin é río nin é nada, non deixan cortar a leña, non se corta a leña, nin lle quitan os paus secos que ten, están atravesados, atravesan o río, o regato, entonces botas a auga toda para os pueblos. Pois, Rosario, Antonio, moitísimas gracias por atendernos nesta situación tan complicada, e xa vedes, isto é o que viven estes veciños aquí no concello de Sandiás. Mirade como está todo.